que falaba cos lobos. Nas terras altas do Caurel, onde as corredoiras se perden entre carballos centenarios e os días de inverno baixan envoltos en néboa, vivía un home chamado Xermán. Todos o coñecían, pero poucos sabían nada del. Vivía só nunha casiña de pedra con tellado de lousa, afastada da aldea. Non tiña muller nin fillos, nin moita conversa, só tiña libros vellos, unha pucha gastada e unha forma rara de mirar o monte, con que falaba cun amigo invisible. Algúns dicían que estaba tolo, outros que era un sabio, a maioría simplemente evitábao. Fala coas pedras, cos páxaros, mesmo cos lobos, dicían o máis vello, facendo o sinal da cruz. Pero Xermán non era perigoso, era calado, respectuoso, sabía moitas cousas do monte. Sabía onde nacía a auga máis limpa, como cura unha picadura cunha herba ou cando se achegaba unha treboada. O mundo falaba baixiño, dicía, pero hai que aprender a escoitalo. Ninguén lle facía moito caso, ata que chegou aquele inverno extraño. Caeron as primeiras nevaradas en outono, e para decembro xa non se podía saír da aldea sen paliñas no calzado. A xente tiña medo, as cortes baleirábanse pola noite e dicían que unha manda de lobos andaba polos arredores. O ganado desaparecía sen rastro, as galiñas, as ovellas, mesmo un can. A tensión medraba, a xente quería formar batidas para ir ao monte con escopetas. Pero Xermán ergueuse cedo un día, envolto na súa capa vermella, colleu un zurrón cun pan e unhas pingas de viño e marchou cara ao monte. A onde vas, tolo? Gritoulle un veciño. A falar con quen teña fame, respondeu, sen volver a cabeza. Estivo 2 días fora, a neve caía sen parar, moitos pensaron que morrera, pero ao terceiro día Xermán volveu, mollado cunha cara cansada, pero cun brillo nos ollos que ninguén lle coñecía. A partir dese día os lobos deixaron de baixar, as ovellas dormían tranquilas e o monte en silencio, todo volveu á normalidade. Fixo un trato con eles, dixo a vella Felisa, prometeulles algo que quizais simplemente falou con verdade. Cando lle preguntaban, Xermán sorría e dicía: o lobo non é malo, é sabio, prudente, só hai que escoitalo, e non todos teñen o don. Os nenos miraban cunha mestura de medo e fascinación. Algúns mesmo ían ata a súa casa para velo dar pans aos corvos ou soprar palabras ao vento. E dende aquel ninguén máis se burlou de Xermán, porque todos sabían, no fondo, que era o único que falara con medo sen disparar, que falara cos lobos e fora escoitado. Recordades algunha lenda ou historia sobre lobos da vosa infancia? Pois era eu pequena e había ovellas no pueblo. As tiñanas, se chamaba a quendadas, un día iba un dueño delas e outro día outro. Foi a miña mamá, levoume, eu ainda era pequena, e fomos polo monte con elas, e estando aló no monte estábamos sentadas nunhas pedras e veu o lobo, e tivemos que espantalo. Colleu un carneiro, e o carneiro feriu-no polo cuello, que era por onde os collían, e despois espantámolo berrándolle a ladrón, a ladrón, a ladrón, que era o que lle solían berrar, non? Marchou e meteuse aló abaixo entre unhas xestas. Iso non máis. Outra vez estaba eu xa sola, que as ovellas xa era algo máis grandiña, e agacheime para orinar. Estando agachada, vin vir o lobo frente ás ovellas. Tuve que me levantar sin terminar, tamén para berrarlle, para que ladrón, marcha, marcha, e marchou. Era máis. Colorín colorado, este cuento xa acabado. O segredo do río. A rapaza chamábase Carmiña e dende pequena gustáballe ir ao río Soa. Coa súa libreta vella e un lápis gastado sentaba nunha pedra plana, a que todos na aldea chamaban a Pedra do Eco. E alí escribía palabras que nunca lle dixera a ninguén. Por que sempre vas ao río? Preguntáballe a súa nai. Porque alí o mundo cala e deixa escoitar, respondía Carmiña.
O río pasaba quedo, entre silvas e ameneiros, pero tiña un son distinto cada día. Ás veces murmuraba como unha canción antiga, outras veces parecía rir ou chorar. Carmiña cría que os ríos gardaban os segredos da xente que vivía preto del. Dicían que ali nesa mesma pedra a súa bisavoa esperaba cartas que nunca lle chegaban. Que un día, cando o seu mozo marchou á guerra, ela viña todas as tardes a lerlle as cartas ao río. Por eso, se o aire as levaba cara a el, os ríos non esquecen, dicía o avó de Carmiña, só hai que saber escoitalos. E ela escoitaba. Un día, cando xa era moza, Carmiña sentiu algo dentro dela cambiara. Xa non lle chegaba a escribir para si mesma. Quería compartir as palabras, así que colleu unha das súas historias, dobrouna con cuidado e botouna ao río dentro dun frasco de vidro. Vai segredo, vai con outras voces, dicía baixiño. Pasaron semanas e un día sentada na mesma pedra, escoitou unha voz suave. Detrás dela, a túa historia chegou ao muiño río abaixo e fíxome sorrir. Era unha señora maior que vivía soa dende facía anos e dende aquela, cada semana, Carmiña e a señora trocaban historias en frascos, deixándoas entre pedras. A aldea pouco a pouco empezou a falar delas. Os rapaces escribían contos, os vellos recordos, e todos os luns alguén deixaba unha nota, unha poesía, unha lembranza no río. Para quen é? Preguntaban algúns. Para o que precisa luz, dicía Carmiña, e dende aquela o río converteuse nun libro de augas, onde cada voz tiña o seu espazo. Tedes algunha lembranza especial ligada a un río ou unha paisaxe natural? É un matrimonio, estábanse peleando os dous, e ela chamáballe de todo a él, e non podía con ela. E chamáballe piojoso e de todo, marido e de todo, que había piojoso, e tirou-na no río. E cando iba polo río abaixo, ela xa non cambiaba e facíalle así. Matar os piollos. A viaxe de Carmela, inspirado en textos e personaxes de Rosa Aneiros. Carmela tiña 78 anos e nunca vira o mar. Vivía toda a vida na mesma casa, co mesmo po enriba dos mobles, as mesmas vistas ao val, o mesmo camiño de herba que levaba ao lavadoiro. E eu xa fixen todo o que tiña que facer, dicía quen lle preguntaba. Caseime, tuven fillos, traballei e areo, que máis podo querer? Pero ninguén sabía que desde nena Carmela gardaba un soño pequeno, como unha semente, ver o bar. Recordaba que de moza lle dixera ao seu pai: cando sexa maior vou ir onde o mar se xunta co ceo. E o pai, sen erguer a cabeza da ensaña, respondera: non digas tolemiñas, que iso non é para nós. E o tempo pasou, chegaron os fillos, os invernos, os enterros, chegaron os días de cansado, os veráns sen vacacións, e o soño de mar foi quedando enriba dun estante invisible, envolto en po e deberes. Pero unha mañá, sen dicir nada, Carmela colleu o bus da mañá cara á costa. Levaba un bolso pequeno, o bastón e unha bufanda azul. Cando lle preguntaron onde iba, respondeu: a coñecer a que nunca coñecín. 2 horas despois baixou na parada máis próxima. O salitre entroulle na nariz, o vento moveulle o pano da cabeza. Quedou calada,
mirando ao lonxe, onde o mar parecía respirar, calmo e inmenso. Sentouse na area e mirou durante horas, non falou, non comeu, non fixo fotos, só murmurou unha frase que quedou no aire: agora xa sei como sona o mundo cando respira. Cando volvera á aldea non lle contou a ninguén a que vira, só sonrisa algo máis coma quen leva dentro un secreto fermoso. E cada día despois de regar as flores sentaba no banco da entrada e miraba cara ao oeste onde sabían que estaba o mar, aínda que non se vise. Alguén ten unha amiga que se chame Carmela que lle pasou algo parecido? Eu é do mar, Ali chegou así un paletiño como a Nazario, e ali en Riazor iba a coller un garrafón de auga, porque dixeron que era moi bon para curar os pés e todo eso, e dixeron uns tistos que ve ali. Dixo, que auga hai que pagala? E dixo Nazario, así, vadesme joder a min, eu veño de noite. E cando iba ele estaba pleamar, e depois foi de noite, collela, e dixo, la hostia de auga que venderon estes. A vaca da señora Ermida. No alto dun outeiro onde o vento sopra sen pedir permiso vivía a señora Ermida nunha casa pequena de pedra cun tellado de lousa escura e un carballo á porta. Era unha muller miúda, co pelo recollido e nun moño, sempre vestía de negro desde que morrera o seu fillo e coas mans marcadas polo traballo do campo. Acompañaba cada día a súa vaca Estrela. Era grande, forte, de pelo canela, cos ollos doces e calmos. Ermida dicía que era como unha filla. A xente da aldea reía ao principio. Falaba coa vaca como se fose cristiá. Dicía baixiño, pero ela non facía caso. Todos os días, ao raír o sol, ía ao cortello e saudaba. Bos días, Estrela, dormiches ben? Eu soñei cun prado cheo de flores. Ti seguro que soñaches co río. Mentres limpiaba, bordeaba, ou lle botaba erva, contáballe cousas. Como estaba o tempo, se subían moitos precios da feira, se o carteiro lle trouxera a carta do fillo emigrado, e a vaca escoitaba en silencio, movendo o rabo, e cando, en vez, coa cabeza lixeiramente, le daba como se enterase cada palabra. Ás veces Ermida estaba ao seu carón no campo cun libro vello nas mans, lía en voz alta poemas de Nova Ñega, contos antigos, cancións que aprendera de moza. A vaca tranquila ruminaba e escoitaba. Ti és única que me entende sin interromper, Estrela, dicíalle. Nin o meu home me escoita así. Pasaron os anos e Estrella fíxose vella. Xa lle costaba andar, quedaba deitada máis tempo. Ermida notaba que se achegaba ao final unha mañá. Ao entrar no cortello viu que a vaca non se erguía, agachouse, acariciouna entre os cornos e murmurou: xa estás, miña nena, podes descansar. Enterrouna no campo detrás da figura, o lugar onde pasaron tantas horas xuntas. Púxolle flores, pedras ao rededor e un anaco de madeira que dicía Estrela, a compañía e palabras.
Desde aquel día Hermida seguiu falando cada mañá coa súa vaca, pero ora falaba ao vento, dicía que cando sufraba entre as figueiras era a resposta da estrella coma murmuro longo e amigo. E queren pasar por alí, dicía. Esa muller fala soa, pero máis vellos da aldea sabían ben que Hermida non estaba soa, estaba acompañada da lembranza máis fiel que tivera na vida. Lembrades algún animal que formase parte da vosa vida diaria como un máis da familia? Bueno, pois eu vou contar un conto dos ratos. Xa sabeis que os ratos, uns viven nas casas e outros viven no monte. Era un rato da casa, un día saliu e foi hasta o monte. Encontrouse con outro rato, moi flaquiño e mollado, porque vivía no monte. E dixo, tú como estás tan flaco e tan mollado? Porque vivo aquí. Pois vente comigo, que eu vivo na casa, teño de comer o que quero e non me mollo. Bueno, conformou e foron os dous para a casa. Pero cando chegaban á casa estaba o gato deitado na porta. Entón o rato do monte non se atreveu e dixo eu voume para o monte, que vale máis vivir no monte mortos de fame que na casa na boca do gato. E depois hai outro das formigas. Si, que é curtiño tamén. As formigas xa sabeis que no brao buscan de comer para o inverno, por iso fan esas pilas. Entonces traballaron todo o brao e xuntaron para o inverno. E os paxaros, en vez de xuntar para o inverno, andan de pola en pola polas sombras. E depois chegou o inverno non tiñan nada que comer e foron onde as formigas se lles daban algo de comer. E as formigas contestaronlles que traballaran con elas, que mentres anduveran de pola en pola. A nena e o candil. Había unha nena chamada Maruxa que vivía nunha aldea pequena espallada entre castiñeiros e fontes de auga fría. A súa casa non tiña luz eléctrica, nin televisión nin lampadas. Só un candil de aceite que estaba enriba da chimenea. Ese candil era vello de ferro con vidro rachado por un lado, pero cando se encendía iluminaba toda a cociña con unha luz dourada e tranquila como unha estrela pequena que non tiña presa. Maruxa sentaba todas as noites ao carón do lume coa súa avoa que lle contaba historias mentras a chama bailaba. Este candil, decía a avoa, ten luz de antes, da que se garda na memoria. Non alumea só os ollos, tamén alumea ao corazón. Un día o mestre da escola preguntoulle a Maruxa: ti que queres ser de maior? Ela pensouno ben e dixo: quero ser como o candil da miña avoa. Quero levar luz onde haxa oscuridade. Todos riron, menos o mestre, que lle puxo unha man no ombreiro e lle dixo en baixiño: entón xa eres unha nena sabia. Pasaron os anos e Maruxa foi medrando co candil dentro do peito. Cando a casa seguiu sendo sin luz eléctrica moito tempo, pero ela nunca se queixou. Aprendeu a ler a luz da chama, a debuxar a beira do lume, a imaxinar mundos entre sombras e historias. Cando xa era moza empezou a levar contos ás aldeas veciñas, aquelas que xa case non tiñan nenos. Ía camiñando co seu zurrón levando libros e poemas e palabras. Cada conto é unha chispa, decía. Cada palabra é un pequeno lume que pode quentar o mundo. Un día chegou á aldea onde só quedaban 3 persoas maiores. Sentou con eles e contoulles a historia do candil, da súa avoa. Cando rematou, un home de ollos húmidos díxolle: ti non traes só contos, ti traes unha luz, nena. Ela sonriu.
porque sabía que o lume do candil, aínda que era pequeno, seguía vivo nas súas palabras, nas súas mans e no xeito de mirar o mundo con respecto. Lembrades cando non había luz eléctrica nas casas? Como eran aquelas noites a luz do lume e do candil? Pois con luz de gas e de carburo. Andábamos, pois, ca luz de gas é máis que a de carburo. A de carburo tiñámola posta na cociña e a de gas levábamosla para as cuadras e por aí, para o que nos facía falta. Pero a de carburo tiñámola na cociña. Andábamos con ela de aquí para ali, para ver, porque senón non víamos nada. E para planchar xa non se planchaba porque non había plancha para cociñar, para planchar. E pois pomos as vacas, cada gas, e todo. E botar os xatos, e todo, e dar aos cochos, e eso, e nada máis. Deso non me acordo máis. O can de Paco. Na aldea de Vilachá, nunha casa pequena de pedra, vivía Paco, un home xa maior de bigote branco, mans rugosas e voz serena. Acompañábao sempre o seu can Farruco, un animal pequeno de pelo mesturado e aspecto desastroso, unha orella caída, unha pata traseira que arrastraba un chisco e un ollar intelixente que poucos sabían ver. Paco era viúvo e o seu fillo marchara a traballar a Suíza, así que Farruco era a súa compañía máis fiel. Ían xuntos ao monte, ao forno, á fonte, á taberna. A xente da aldea ao principio ríase do can. Paco, ese bicho parece que saíu dun conto de medo, decían algúns entre risas. Pois será feo, pero é máis leal ca moitos homes, respondía Paco. Farruco nunca me fallou. O can non ladraba moito, pero tiña unha maneira de mirar que impresionaba. Quen o coñecía ben decía que entendía as palabras, non os mandatos senón os sentimentos. Un domingo Paco preparouse para ir á feira, puxose a chaqueta e meteu no peto a carteira con cartos que lle mandara o fillo. Quería mercar fariña, un saco de millo e se sobraba algúns calcetíns de lá. Saíu co Farruco, detrás como sempre, e camiñaron polo souto entre carballos e toxos. E ao chegar ao campo da feira, Paco notou que lle faltaba a carteira. Buscou nos petos, rebuscou na chaqueta e nada. Ai, meu Deus, perdín os cartos. Sentou nunha pedra con cara de angustia. Farruco, que ata entón estaba calado, empezou a ladrar e a tirar del coa boca. Non paraba, tiraba e tiraba, como se lle dixera, ven comigo. Paco seguiuno, aínda sen entender. O can levouno por un camiño entre silvas e herba alta, ata que apareceron diante da dona Carme, unha muller maior que vivía nunha casiña á beira do río. Ela tiña algo na man. Esta é a túa carteira? Non, si, atopouna este peludo e veu buscarte. Nunca vin cousa igual. Paco colleu a carteira coma quen colle un tesouro. Tremeulle o queixo, mirou ao can e dixo baixiño: ti si que és un amigo de verdade, Farruco. Dende aquel día, quen antes se ría del, agora saudábao con respecto. Os nenos levábanlle pan, as vellas facíanlle mimos. Farruco pasou de ser o can feo a ser o can máis querido da aldea. E Paco cada vez lle falaba, dicíalle: aínda que non fales, entendes todo. E iso, Farruco, iso é ter corazón. Tivestes algún animal que vos fixera compañía ou fixera algo especial por vos? Sí, todos tuvemos animais na aldea, ou andaban coas vacas e con eso eran moi... Animábante moito, ibas con aí, pero vamos, así un animal especial non tuvo, como algúns que teñen de caza ou por aí. Non sei, Vinilde, que sempre tuvo, tu sempre caza, non? Eran vidiales, era máis ben de caza, porque o meu marido era cazador, pero tamén tivemos algún das vacas, porque eu tiña vacas. E eran moi entendidos. Tivemos un que tornaba as vacas. Íbase polo camiño e íbase por dentro, polas fincas, para que non entrasen polas boqueiras.
para ir levando para o prado, e despois lles vía meter a cabeza por debaixo dos alambres para coller do outro lado e valo. Bueno, e os de caza tamén moi entendidos. Unha vez chegou unha perdiz viva á casa. Pois os de caza iban con nos á erva, iban e viñan, subíamolos ao remolque, pero a das vacas non iba, quedábase deitada á porta, gardando, esa non iba con nos pois andaba comigo, para onde iba eu, iba ela dándolles ás vacas e aos xatos e todo iso. Os cas son moi entendidos, non lles falta máis que falar, con máis entenden todo. Entenden se estamos contentos e nos rimos, eles fannos as festas. Se estamos serios, saben que non é. Eles entenden todo. A cadera que tiña ben mulea, e senón botábamos as vacas da cuadra e levábanse en fila por cadera abaixo, unha adiante do outra. Ola. E se unha se movía un pouquiño, apiaba por lado e poñía para a mão dela. Era moi buena. Mellor que cá nosotros, ainda. O día da feira. Xan tiña 9 anos e unha ilusión grande como unha casa. Ir á feira co seu pai como os homes de verdade. Na súa aldea, a feira era o evento do mes. Postos de queixos e rosquillas, porcos a berrar, campesiños facendo tratos, música, ruído e cheiros que se mesturaban no aire. Na casa, os días anteriores falábase da feira como a quen prepara unha viaxe a outro mundo. Esa mañá, por fin, o pai díxolle a Xan: "Vístete que vas comigo, hoxe és o meu axudante". Xan puxo a súa camisa millor, as botas de goma sen barro e meteu na chaqueta un anaco de pan e chourizo que lle preparara a súa nai. Camiñaron os dous custa abaixo falando pouco, mentres o frío da mañá lles picaba na cara. Ao chegar ao campo da feira, Xan quedou abraiado. Nunca vira tanta xente xunta. Homes vendendo grelos, mulleres coas cestas de ovos, rapaces con cordas atadas ás galiñas e, sobre todo, os berros dos tratantes. Ei, este xato é como un fillo. Leva 2 ovellas e 2 chungados. 15 pesos. Por este carro nin por 100. O pai de Xan levaba 2 coellos para vender. Falou con 3 homes, regateou, fixo rir a un e marchou serio do outro. Ao final vendeunos a bo precio e díxolle ao fillo: "Aprende, Xan, a feira é unha escola sen mestre. Aquí hai que saber falar e calar". Despois de facer os tratos, foron ao posto das rosquillas. O pai marcoulle 2, para ti que te portaches ben. E mentres comía, Xan viu a un vello acordeonista tocando nun recuncho. A música era triste e fermosa. Sen pensalo 2 veces, puxo as rosquillas no peto, colleu da man unha nena que pasaba e púxose a bailar. A xente miraba, ría, batía as mans. O pai de lonxe sorría sen dicir palabra. Ao volver a casa, Xan ía canso, coas botas molladas e os dedos fríos, pero sentíase importante como un home pequeno. "Que che pareceu a feira?", preguntou o pai. "Pareceume doutro mundo", respondeu Xan. "Un mundo cheo de música, palabras e trato". Dende aquela, cada vez que escoita un acordeón, Xan lembra aquel día e notaba no peito o mesmo que sentira entón: alegría, liberdade e rosquillas no peto. Como eran des pequenos? Que cousas lembrades do ambiente, da xente ou das músicas? Daquela había de todo na feira: ovellas, cabras, vacas, terneiros, eguas, caballos. E despois a xente, que a música sí que nunca acordo. Bueno, acordo cando fun á feira de Botelbo. Perdón. Cando fun á feira de Botelbo hai música, pero xa non vou hai 2 anos. Mas fun ben veces, ou fomos. Pero cando eras neno, claro. No, eso foi, xa foi a familia. E ti, Felisa, como era a feira cando tú eras nena?
Había de todo, había fruta, había vacas, había ovellas, había de todo. Na feira que iba eu. E comida? Fruta, cada meia non había outro, vinha das vellas de aquí, Fruta. había torta, había toda clase de fruta. Tiñan coas cestas, aquelas que non andían coches, tiñan os coches de mercado, a feira de Meira estaba toda empedrada e non había outro de frutas. Cada unha no seu tempo, daquela non había congelador. E vacas, cantidadelas, toda a feira, e ovellas, cabras, as mulleres iban coas pitas, e conexos, e cos ovos, montaba todo, e había tocas, había pouquiños, había de todo. Hasta mulleres bonitas ali. E homes bonitos tamén habería? Había tamén. Había un home que era moi grande, que era de Ribadeo, que pasaba por encima de todo na encadrada. E unha señora que eu sei non coichise. Medía, non sei, que foi como xa, que era de 20 anos. E a muller que eu sei mirando para ele dixo, vaya cacho home. E lo oiu e dixo, señor, eu son un home completo, non como un cacho. Foi liberado. Iso é verdade, iso non é aquí. E comían ali, algúns rodaban da casa, outros comían de mesa redonda, sabes que é mesa redonda? Sí. É unha fonda, se chama de mesa redonda, a que se cuadrada, era a feira. A de Meira debía ser unha das boas, das grandes. En Castro tamén había as grandes, pero menos. Así que, eran así as feiras, porque daquela tiñan que vender os ovos, todo eso, porque para comprar o aceite ese non había pensión, tiñan que vender os conexos, as pitas, os ovos, e todo eso, as mierdas. E os xamús, había que venderlos, porque aquela xente para comprar non é como agora, que ten as pensións, xa non vende casi nada. E era así. Meu avó o sabio. O meu avó chámase Ramón, pero todos lle decían o vello. Tiña a barba branca como a neve do monte e uns ollos profundos, pequenos que semellaban saber máis do que dicía. Vivía con nós, no cuarto do fondo da casa, alí onde a luz era máis suave e o silencio máis fondo. Era un home de poucas palabras, como os que pesan moito antes de falar. Nunca ía á taberna, nin facía festas, pero todo o mundo o respetaba. Sabía curar un galo, no pé cunha folla de herba. Sabía cando ía chover só mirando o ceo pola mañá. Sabía onde aniñaban os merlos, e mesmo como se chamaban os diferentes ventos. Eu sentía por el algo difícil de explicar. Non era medo, nin só admiración, era un respeto mesturado con curiosidade. Gustábame estar preto del, escoitar as súas historias mentres afiaba a navalla ou encendía o lume cun papel vello. Unha tarde lembro que lle preguntei: «Avó, ti como sabes tantas cousas?» El quedou calado un intre e logo díxome: «Porque vivín moito, e porque aprendín a calar e a mirar». Sentamos á beira do lume mentras as castañas estaban na tixola. Contoume como fora a súa vida de rapaz, dixo que aos 8 anos xa traballaba co gando, que ía descalzo ao monte e que unha vez perdeu un boi e pensou que o matarían. Buscou o animal 2 noites enteiras dormindo no campo ata que o topou. Daquela aprendín que un home nunca se pode rendir, dixo, mirando fixamente ao lume. Tamén me contou o día no que viu nevar por primeira vez. Tiña medo de que o ceo se caera enriba da terra. Cando me enfermara, era el quen me collía da man e murmuraba cousas baixiño, como oracións ou conxuros. Dicía que a palabra ten forza e que ía que saber usala con coidado. Non sabía ler nin escribir, pero sabía ler o mundo. Sabía escoitar os páxaros, sentir a forza da lúa e entender a xente só coa mirada. E eu, sen decatarme, aprendín del. Non coa escola, senón coa vida.
Cando morreu, a casa enteira calou. A lareira non se esqueceu dese día. Non se escoitou nin un cantar, nin un asubio, só o vento movía as follas da figueira. Agora que xa medrei, decátome de que todo o que sei de verdade aprendino de meu avó. E cando me vexo na dúbida, penso, que faría el? E daquela semella que o escoito responder moi quedo, coma sempre. Que cousas vos ensinaron os vosos avós que nunca se vos esqueceron? Hasta sabían como iba a vir o tempo, por non sei que, por uns árboles que tiñan unhas roñas, que tal. E moitas cousas desas que dice aí que non sabía nin escribir, pero a vida que lle enseñara de todo. Eu conocí un señor que non sabía nin escribir e era o mellor agricultor da lei de San Martiño. Tanto sabía regar como labrar, como todo. Facía hasta zocas, non é que foran moi feitas como as dos eso, matar as goteiras das casas, sabía de todo, un home. E vendía un xato e logo facía a conta sin saber ler nin escribir como o ganadero. Porque daquela vendían os xatos. E agora tamén, que usted, supoño. O sea que aí ten razón, que todo aprendeu de... Non sabían ler nin escribir, pero sabían. Cando cadañar, cando chegar. Había algúns que tiñan a idea das lunas, aquí veu nos dar unha charla e dixo que era mentira. Eu digo que non, que as lunas sempre hubo. Así é que me dixera cousas, non, o que me recordo ben é que ela traía chocolate, porque naqueles tempos non había seguridade social, pero había 4 no ayuntamiento que cobraban a 25 e despois 30 euros, e ela era unha, e traía chocolate, e dábame sempre unha onza de chocolate, e levábame á feira, e que íamos ter, viñamos andando e xantábamos, comíamos na casa que daba comidas, a Primitivo, unha que ainda estuvo aquí, que morreu aquí, era a filla da que daba daquela. E comprábamos sempre cousas, e xa a conocían as cendeiras que habían as rías delas. Dicíanlle, a ver, cómprelle algo a netiña. Bueno, compraba o que os cuadros dicíame que quería, eso, pero despois detalles así, que me dixese non se fai así ou faise así, non. Pero era eso, o chocolatiño sí. Na feira en Castro de Veras de Lea, tería 10 anos, e meu abuelo xuntábanse varios a comer o pulpo, amigos, non, os pequenos non pagaban, entre eles despois pagaban as mulleres, daquela non pagaban nin os pequenos nin as mulleres. Eu teria 10 anos, eu gustábame moito mollar o pan e comer. Entón, collía, volvía, dixo meu abuelo, non, eso colles un pedaciño pequeniño e mollas unha vez na máis, o que vais a comer. Non se pode estar, dicíamos outros, veña, o que é un pequeno, e dixo, nin pequeno nin nada, que vai aprendendo. Entonces, nunca se me olvidou ese detalle. Cando quero mollar o pulpo agora, collo un pedaciño pequeniño, se estamos varios, aunque sea meu primo, aunque sea quen sea, e collo ese pedaciño de pulpo. Non, eso non é chiste. Eu teria 10 anos, e os outros dixo, que máis dá? Pero o meu avó dixo, non, que ten que coller o pulpo ou ese pedaciño de pan pequeniño. Eu non collía o pan crudo, mía, volvía a mollar. Non, eso non. E me acordo, nunca se me olvidou o detalle. Esa portada de aí que pon? Receitas tradicionais, vale. Pois durante bastante tempo unha compañeira estuvo recollendo de todas as persoas usuarias, de algúns das persoas que están aquí neste centro, receitas de comida, de como se facía a comida antes, de xeito tradicional. Entón, fixemos un pequeno libriño de receitas tradicionais, vale, na que aparecen pois todas as receitas, pois por exemplo, coello asado, filloas de remedios, a manteiga da casa, distintas cousas, distintas comidas que se facían antes, vale? Contadas por eles.
Vamos vos dar a vos un libriño destes para que o levedes á escola, vale, que o miredes vos e despois o compartades co resto de compañeiros. De acordo? E agora Benilde, queríamos, faltanos María, porque está Benilde e María, que son dúas das persoas que contaron unha receita de unha comida que elas facían na casa, que a facían as súas nais. Eso. En concreto a Sí, túa nai. xa viña todo do antigo. Vale, e a receita de E ainda se Benilde, fai hoxe. e cal é, Benilde, a túa receita? Pois a receta é con fariña. Espera, pero como se chama? Que é? Que plato Chámase remecido, chámase tortilla de fariña, chámase merenda, chámase faragullos, según as zonas, chámanlle dun xeito ou doutro. Na miña zona chámase remecido, remecido. de fariña. Exacto, remecido de fariña. Que leva iso? Entonces, eso leva, primeiro de nada, huevos batidos, bater os huevos, e despois añadir auga e sal, sempre, claro. E despois a fariña, e bater hasta que se estea ainda ben mesto. Ten que estar ainda ben mesto, non é como para facer filloas ou freixós, ten que estar moito máis mesto. E na sartén prepárase cebola, se quere, antigamente botabanlle moitas veces roxós, algún roxón, ou unhas migas de carne, se non tiñan os roxós, ou tamén se lle pode botar unha lisca de chorizo, a mí sabíame mellor que o chorizo. E des que estea a cebola xa puchiña, que lle día tempo a acabarse de cocer cando a fariña, pois bótase na sartén aceite, ainda ben dil. E despois bótase así todo o batido que hai, e vais deixando que se poña por abaixo duro, para poderlle dar a volta en trozos, dáselle a volta en trozos. E eses trozos despois vanse cortando para que vayan menudos, en cachiños pequenos, e vais dándolle a volta a cada pouco para que non se queime, en caso que se acabe moito a grasa na sartén, que non pode estar sin grasa, se non arde, añádeselle outra chisca. E vas dando voltas, e suponse douradiño, é moi guapo. E tamén se lle pode botar, que se me esqueceu, algo de leite se se quere, pero eu normalmente non lle botaba. E despois cómese así, se se quere cocense uns cachelos, tamén se comen os cachelos con el, en trociños. Eu facía en trociños, pero hai quen o fai moi menudiño e chámalle faragullas, pero eu eso sabíame menos, é que vai ben duriño, é que vai ben pasado todo, e sabe ben. E se se quere facer en tortilla, pois tamén as teño visto antiguamente, que fano máis pequeniño e danlle a volta cun plato ou unha fuente da forma dunha tortilla. Así tamén é tortilla, se se quere. E nada máis. Comelo. Comelo. Claro, chamase enfariñada. En cada zona chamanlle seu nome. Vos coñecíades esa receita de cociña que vos contou ahora Benilde? Non, está rico Benilde. Sí, pero non sei, pero os pequenos non sei. Ainda facían aquí, ainda fixeron chamaronlle, como dixen, os faragullos, facíanos polo 15 as mulleres rurales e dábanos uns poucos que se juntaba moita xente, pero eran faragullos máis pequenos e así máis, que facía máis duriño e douradiño, como levaba os ovos, salía moi douradiño. Hai que ter cuidado que non se queime, pero sí que se pase. Que ricos. Un aplauso a Benilde. Están ricos. Gracias, Benilde. E agora vaivos contar María a súa receita de cociña. Que era, María? A tortilla de que? A tortilla de roxós. A tortilla do roxós
que facía Celia por María Gertín 1936. São Martinho de Ferreiros. Célia era minha mãe e cozinhava muito bem. Ingredientes: roxos, caça de cachapelo, patacas de semante da casa do cachapelo, ovos dos pitas do cachapelo. María, conta como é esa tortilla de roxos. A tortilla dos roxos cóllense uns poucos roxos nunha mao, así unha mauiña, e cóllense e pícanse unhas patacas, botanse na sartén e pícanse unhas patacas fritas para fritir, e depois bátense uns ovos ben batidiños e faz unha tortilla, dáselle pona así na sartén e depois volve a dar a volta e xa vai a tortilla dos roxos que facía miña mãe, de roxos da casa. E cando non había aceite facíanse con pingo, pero despois ao vir a ser xa máis, a ver máis, non facía falta o pingo, botábaselle aceite e facíase a tortilla o aceite, volta ben e volta vai e comíase así. E miña mãe era unha grande cociñeira. E tú aprendiche dela. Eu aprendín dela, si. Eso. E pois Eso pasa. eu xa está. Sempre pasa eso. Moitas gracias, María. Mira unha cousa, está rico. Está moi rica. Probaste dela? A tortilla de roxos, os roxos fanse no inverno cando se matan os cochos, porque agora non se fan, agora non hai roxos, pero no inverno, pois, Agora cómense. eso, Agora hai nos que os matan, fan roxos. xa, pois despois cómese pedaciños de tortilla, como se fora unha tortilla feita de outra cousa, e están moi ricos. Os roxos cas patacas e os ovos, están riquísimos, e os ovos da casa, vai, eran da casa do cachapelo, dos que piñan as pitas. Eso. E pois non teño máis que lles dicir. Moi ben, María, moi ben explicado. Veña ese aplauso.